O Moncho era un sacerdote que ligaba e entroncaba perfectamente coa teoloxía da liberación, non? El decía que había sacerdotes que rezaban polos pobres, o cual pues, parecía moi ben, pero que el loitaba cos pobres, prefería loitar cos pobres. El decía que tenía que ser un hombre de acción, porque la espiritualidad que respetaba, porque respetaba a todo el mundo, respetaba todo tipo de opciones religiosas y de creencias y de los gregos, pero él solo entendía el presbiteriado como acción. Moncho era consciente, indudablemente, de que él xogaba un papel importante. Era unha época en que él era cura, por lo tanto, él sabía que podía chegar a certos sitios e a certas personas que non poderían chegar a outros porque inmediatamente serían detidos. Entón, él tamén utilizou moito esa faceta. Utilizouna precisamente para concienciar moito máis a xente, para facilitar moito máis as cousas ás organizacións políticas e ao pobo en xeral. Foi esquecido, claro, e olvidado e vilipendiado por a xerarquía eclesiástica porque el non estaba de acordo, non? El tiña outra concepción da Iglesia para el Cristo, non era algo sobrehumano, sino era algo humano, non? Moncho tiña a casa parroquial, que estaba, bueno, un pouco separada da igrexa de Sésamo. Entonces era un sitio, ademais, bastante apartado, con o cual ele facilitou a todas as forzas políticas, lóxicamente en aquela época na clandestinidade, espacios para poder reunirse. As súas misas, bueno, pois eran, non digo mítines, pero sí contar as cousas que ocurrían no país, contar a cousa que ocurría na parroquia, entablar diálogo coa xente. A Iglesia aproveitouse no seu momento tamén en aqueles. El decía que a Iglesia tiña que estar ao servicio do povo, polo tanto, a Iglesia, houve momentos como non había, como hai na actualidade, centros sociales ni nada, sencillamente sacaba partes da Iglesia, poñía os bancos de outra forma e ali se facían actos culturales, se facían obras de teatro, se facían concertos, por ese concepto que tiña Moncho de que a Iglesia tiña que estar ao servicio do povo. Se foi a Salamanca e aí tuvo tempo para reflexionar e sacou todo un pensamento que entonces chega a decir cousas como eso, como que defendendo da autodeterminación de Galicia, defendendo que o presbítero solamente teña sentido se entrega a súa vida a loita polos demás, coste o que coste, e a ele costoulle moito, porque costoulle toda a clase de sufrimientos, incluso hai que decir que Moncho, é algo que el nunca falou por fora, pero que si os amigos sabemos, foi claramente torturado, non só golpeado, pegado, sino torturado. Entón, el colaboraba moitísimo con grupos estatais, co PC, co MC, coa Liga Comunista Revolucionaria, etc. Pero entendeu que os problemas de Galicia somente se podían resolver e asumir dende a propia Galicia, polo tanto, dende aqueles partidos que non tiñan dependencia estatal. Entón, el foi asumindo perfectamente eso, foi entendendo que Galicia estaba necesitada de forzas políticas propias e, por suposto, en aquela época, o actual bloque daquelas ANPG viu que era a única forza realmente que tiña capacidade para levar a cabo todos estes proxectos. Moncho non tuvo complexos de ningún tipo e así creo que é unha persona que hoxe en día xa forma parte da historia nacionalista do galegismo galego como un persoeiro histórico e que debemos de recoñecer e potenciar e a la mesma altura que calquera dos outros que estamos potenciando como Ángel Casal ou como Alexandre Bóveda, como Castelao, non? A loita máis importante que houve, a que conseguiu sensibilizar a cantidad de xente, como foi a loita das encrobas. El foi o líder desa loita, donde padeceu persecución e multas e prisión por liderar esa, pero non somentes. Está a loita contra a central nuclear en Xove, está a loita de Baldaño, está a loita da cuota empresarial, está a loita da cuota do leite, é dicir, todas, absolutamente todas, cantas loitas houbo, el estuvo liderándoas. A Irmandade de Moncho Valcarce naceu indudablemente para potenciar e dar a coñecer a figura de Moncho Valcarce. Entonces, todos os anos celebramos unha cea donde instauramos os premios Moncho Valcarce. Vamos por la 15ª edición e son dous premios que damos en dúas categorías, un pola defensa da terra e outro pola promoción da terra. Normalmente, un se entregan a grupos e outro a persoas. Tanto a grupos como persoas sempre que teñan unha traxectoria dende hai moito tempo. Os premiados son, entre outros,
está o poeta Manuel María, que foi premiado, Avelino Pousantelo, Isaac Díaz Pardo. Entre as entidades houve centros de desenvolvemento rural de varias partes de Galicia, asociacións, por exemplo, de mulleres de mariñeiros, a Real Academia Galega, a Asociación de Xitanos Chavós. É dicir, abrangue un campo moi amplio. Seamos conscientes de como de cal é a figura de Moncho Valcarce, un home que non tiña ninguna necesidade por procedencia social de meterse en complicacións, un home da pequena burguesía coruñesa, un home que ademais tiña medios económicos, e este home, con todas esas particularidades, un home que asumiu perfectamente un compromiso co país, un home que, a pesar de ter todas estas condicións sociais, de que a Igrexa amenazouno moitas veces, de que podía ocupar un posto moi importante dentro desa xerarquía ou dentro desta sociedade, asumiu perfectamente que este país estaba colonizado, que este país estaba explotado, que este país non tiña forzas políticas de ningún tipo que a defenderan, e asumiu, polo tanto, que alguén tiña que ir a prol dos labregos, do idioma, e entendeu perfectamente que o nacionalismo era o camiño para eso, comprometeuse co nacionalismo sin nada a cambio e entregou todo o que el tiña.